Seguimos coa mesa do Plan de Ciencias Mariñas de Galicia e vamos a continuar con a ponencia a cargo de José Manuel Fernández Bavarro. José Manuel Fernández Bavarro traballa no grupo de Ecofisioloxía, Biomarcadores e Xestión Sostible de Moluscos Bivalvos co acrónimo de ESMAVA. É científico titular no ano 2007. Centra a súa investigación na compresión do conxunto de respostas ecofisiolóxicas que os moluscos bivalvos con especial mención para o mexillón, cultivado en Galicia, que activan fronte á situación de estrés ambiental no escenario de cambio global actual. No Programa de Ciencias Mariñas de Galicia coordina os traballos relacionados coa produción sostible de moluscos, Plan de Traballo 7, PT7, centrando a súa investigación na avaliación da conectividade das poboacións de moluscos bivalvos, concretamente mexillón e ameixas fina e babosa. José Manuel, cando queiras. Moi ben, moitas gracias, Miguel. Moi bons días a todos. Bueno, creo que do programa PT6, PT7 e PT9 estamos no marco adecuado, estamos todos con recursos mariños e este é o foro perfecto para tratar de dar un poquinho respostas e basicamente os resultados que estivemos obtendo nestes últimos 3 anos. Quero refrescar simplemente que o noso no PT7, o noso objetivo primordial era proporcionar procedementos e ferramentas que nos garanticen o suministro de semente para poder manter os cultivos nun escenario a día de hoxe complicado. Desde o principio, cando empezamos a discutir ese brainstorming inicial, xa quedou claro que tiñamos que diferenciar a semente, reclutamento de semente no medio natural e aquelas accións que corresponden a criadoiros, optimizar ferramentas para obter semente en criadoiros, e así o fixemos desde o principio, e Luz, que está aquí con nos, encargarase desta segunda parte de criadoiros. Eu centro-me sobre todo no medio natural e quero comenzar ca importancia que tuvo o programa para pôr en comunicación diferentes actores do I+D galego e incluso polos a actuar conxuntamente e recoller datos históricos, darlle importancia ás series históricas que temos disponibles si ou si non, si que hasta agora non tiñamos moito tempo de manexalas e sacarlle, exprimir ben toda esa información. Aquí temos un exemplo e son as colleitas de mexilón en rocha dos produtores. Claramente, esas impresións que están sempre na prensa de que hai escasez de semente se confirman. Vemos, sobre todo, de 2016, que hai menos semente nas rochas. E nos, por primeira vez, axudados por Toni Padín, o que vimos é, cando vemos esos datos de recolleta de semente e factores climáticos, neste caso oceanográficos, o que vemos é unha relación negativa, significativa, co afloramento intenso. É dicir, o afloramento, que é a pedra angular de toda a riqueza das rías, que nos dá nutrientes e fitoplancton para todos os recursos vivos, cando é moi intenso en épocas determinadas do ano, tamén fai un efecto de lavado. E nise lavado da ría, esa agua superficial cara fora, van todas as fases peláxicas larvarias dos moluscos bivalvos, entre outros o mexilón. Entón, quero resaltalo porque por primeira vez nos puxemos diferentes actores, non só do Instituto Noso, sino de IOEO e máis, e universidades, a traballar conxuntamente, e este é un exemplo de traballo en sinerxias e coral. Moi ben, no PTS tamén temos capacidade para obter novos indicadores poboacionais. Este é un traballo feito por Parada, que está aquí con nos, no CIMA, basicamente porque necesitamos ter unha idea de como é a saúde dos stocks e, sobre todo, armonizar os datos históricos e os novos datos que recollemos, que a idea sempre a posteriori de metelos en sistemas xeorreferenciados. Aquí vemos que Parada o que fai neste período é crear novos potenciais indicadores poboacionais, como digo, por exemplo, a diversidade de grupos funcionais en sustrato rochoso, xunto con outras accións que il coordina como Redemar Indicadores 22, tamén interaccións entre a explotación marisqueiro AP e a avifauna, e equipos novos, pendentes de patente, como este penetrómetro lixeiro, que a idea de ver ata que grado están compactados os sedimentos de vital importancia para os recursos infaunais, por exemplo. Temos que falar agora, no noso PT era importante unha especie de triada que tiñamos entre desarrollo gonadal dos bivalvos, que larvas nos producen, cuantificalas e a donde van esas larvas. Temos aquí 3 diapositivas falando un pouco desto. Aquí corresponde o grupo de Marimar e Sonia 2, que están aquí tamén con nós. Basicamente, o que queríamos facer era tratar de identificar biomarcadores que nos alixeiren toda a histoloxía clásica que ten o seu tedio, tamén ten recursos económicos que hai que dispor e, sobre todo, expertise, alguén que este datando o score dos cortes histolóxicos.
queríamos ver si podíamos profundizar en ver que biomarcadores podían cheirar este proceso. Hai candidatos, por exemplo, xenes da vitolosenina e o piwi, pero tamén é verdade que son altamente variables nas poblacións, según nos comentan elas, e agora, na última parte do programa, están xa máis oscilando hacia aproximacións ómicas, é dicir, estudar toda a batería de proteínas e metabolitos que poden ser indicativos das diferentes fases que temos entre xuvenéis, fase de preposta e fase de posposta. E trata de identificar con estes marcadores todo o que facemos habitualmente con histoloxía clásica. A segunda pata desta triada podíamos decir que caracterizar as larvas, identificar e cuantificar cantas larvas temos nas mostras de plancton. Aquí fíxose un esforzo para obter información de metodoloxías clásicas e novas que se están traballando agora. Vemos FISH, qPCR e DPCR. Basicamente, o que fai o grupo de Virabollo no Instituto é decirnos que entre estas tres metodoloxías hai diferencias, tanto en custe como en eficiencia. Resaltamos a DPCR como a de maior custe, pero tamén a que é máis significativa a hora de identificar cambios lixeiros. Hai aquí un desarrollo completo destas tecnoloxías dentro do paquete de traballo para poder caracterizar exactamente cantas e cales, de cal especie, larvas de moluscos temos nas mostras de plancton. E a terceira pata deste recorrido, desarrollo gonadal, larvas, é a onde van as larvas. Que nos falta todavía esa pata, nos faltaba hasta agora, estamos completando esta acción, porque os modelos hidrodinámicos todo agora funcionan super ben con partículas inertes, pero a larva non é un peixe, non nada como un peixe, pero ten certa capacidade natatoria na columna de agua. Entonces, esos modelos que funcionaban tan ben con partículas inertes, cando metemos unha larva, bueno, aí hai problemas. Fixo ese esforzo no paquete de traballo estos 3 anos para coordinar a marcaxe natural con xeoquímica, é dicir, elemental fingerprinting, basicamente as larvas en D, cando fan a primeira cuncha, están collendo elementos traza da auga onde están formando esa cuncha. E iso é unha marcaxe natural que despois podemos facer o tracking para ver a onde van. Se intercambiamos elemental fingerprinting con modelos hidrodinámicos que temos xa actualizados no grupo de Miguel Gil e Jesús Duber do Instituto, podemos obter patróns como estes que vamos a ver agora. Este é un vídeo elaborado no paquete do programa onde vemos, está correndo, sí, onde vemos que pasa cas larvas. Vemos a arousa como gran escupidora, digamos, de larvas hacia fora e como, según o vento, do norte ou do sur, as larvas se desplazan ben hacia arriba, acordamos que temos a forza de Coriolis, o xiro do planeta, ou ben hacia fora. Vamos ter aquí, en gris, este LOST, vai nos indicar a cantidad de larvas que están salindo fora das rías, offshore. Aí vemos. Vento do norte, todas as larvas que se están xenerando nas rías e como estamos escupindo hacia fora. Isto danos unha idea de que podemos facer un tracking e a nosa idea con estas tecnoloxías é identificar poblacións fonte e poblacións sumidoiro. De onde veñen e a onde van. Para poder decir, transferir coñecemento e poder decir onde pode haber semente pronto. Vale, bueno cortar aquí xa, porque senón non me dá tempo a rematar. Tamén se fixo un esforzo para completar o modelo metapoblacional. Un modelo metapoblacional é un modelo de poboacións, digamos. E para iso temos que alimentar o modelo con diferentes datos, como vedes aquí, sobre a época de posta, a fenoloxía. Sabemos que está cambiando. No caso, por exemplo, que eu controlo de mexilón, cada vez as postas están facendo máis cedo no ano, depende moito do clima, e iso pode levar a eventos de mismatch e match, é dicir, se tú estás tendo postas fora da época óptima de recursos mariños en cuanto a producción primaria, esas larvas poden non ir adiante. Necesitamos rellenar estos huecos, época de posta, como cambia cos anos, talla primeira de maduración, que pasa co reclutamento, época de intensidade, e sobre todo as curvas de performance, é dicir, co gradiente que temos ahora mismo nas rías de temperatura, salinidade, pH e demais, como funciona a fisioloxía enerxética de óptima dentro destos rangos que temos xa actualmente na ría. Isto é necesario porque alimentamos o modelo para poder predecir que pode pasar no futuro cando vamos un pouquiño máis alá dos rangos óptimos que temos xa a día de hoxe. En cuanto a salinidade, saliu moitas veces o tema salino, de como podemos chegar a caídas potentes cos encoros e cas chuvias torrenciais,
Este modelo metapoblacional vai nos dar moita información relevante que está, por certo, en progreso, como moitas cousas do paquete, pero vai ser moi relevante para o noso caso. E, por suposto, para finalizar, o último obxectivo de todos estes datos que xeramos é que dende CETMAR, que teñen moito expertise con estas cousas, nos fagan unha base de datos potente, base de datos xeorreferenciada e a creación de xeovisores e webs que nos permita identificar todos estes trazados con diferentes capas, tanto para a xente que ten expertise en GIS como a que non, e ter unha saída de modelo importante para o sector, sobre todo. Aquí tamén teño un vídeo que non sei se se pode correr desde ali, porque non teño acceso aquí, que tamén corresponde a CETMAR. O que falábamos antes é complementario o que vimos antes das larvas. É poder facer o tracking de onde veñen e a onde van, identificando poboacións fonte e poboacións sumidoiro. Isto é crucial para o tema de reclutamento dos organismos e poder advertir, dar indicacións de como é o proceso. Estes modelos basanse en superpor diferentes capas e están sendo implementadas dende CETMAR ahora mismo. É un pouco a recopilación de datos de todo o PT. Moi ben, remato con esta diapo e incido no que comentaba a Rosa, que efectivamente temos a información, temos o coñecemento, cada un nos seus PTs, sabemos métodos clásicos, implementamos métodos novos, podemos predecir que solucións pode haber, pero a pata de transferencia é crucial. E isto non vai ser imposible se non vamos da mão do sector, porque temos xa comunicación, evidentemente, e tamén da administración. E moitas grazas.